Ben, vou ler un poema de Xoana Torres, do libro do Sulco, chámase o poema Rosalía. Ti es para min a barquiña que lembra, toda presenza de madeiras náufragas, que vive, infinda, unha traxedia líquida, de pairáns sen cans e sen peixes, sedenta como un mar e no teu mar afogada. Ti es para min un pobo pequeniño de vieiros sen cume, sen riadas, mergullando no ceo case morto, unha virxe canción inimitable, sedenta como un mar afogado. Ti es para min unha callada piña de moitas primaveras agardadas, onde xogaron anxos, onde vibraron alas sen moverlas, sedenta como un mar e no teu mar afogada. Ti es para min a historia da meniña que ía soñando praias hasta que deu marea a un ben triste mañán, sedenta como un mar e no teu mar afogada. Ti es para min o lombo dunha sombra onde todo resulta preguntado e o paso das persoas fai selene, sedenta como un mar e no teu mar afogada. Ti es para min a terra dunha tumba cumpridamente limpa de pisadas,